No habrá nombres famosos ni una gran gala de inauguración y hasta el premio homenaje se mantiene oculto como una sorpresa para la clausura. Pero si hay algo de lo que la Edil de Cultura se muestra especialmente satisfecha es de haber incluido a los niños dentro de las actividades paralelas del festival este año. Os máis novos, os máis pequenos teñen este ano unha programación que non é unha cuestión concreta en horario escolar únicamente, senón que abarca todos os días da semana e que van ser, creo eu, pois de asistencia masiva. Cubrimos a un sector da poboación que é o futuro e que interesa, dende logo, que se aficionen o que é a asistencia pois ao cine, non? De lunes a jueves habrá proyecciones para ellos fuera del horario escolar. Para el nuevo gerente, Enrique Nicanor, 2 son las metas que se han marcado en esta edición preparada con tantas prisas. Dixen unha, atención ao público, ao cidadán, ao espectador. 2, atención ao noso audiovisual. E tamén, insisto, cine e audiovisual. Porque estamos a facer moitas cousas, sobre todo o que en Galicia están a facer as xoves xeneracións. La tercera clave estará en lograr que el festival se convierta en una reunión fundamental para la industria del audiovisual, una convocatoria hecha a todos los profesionales e instituciones. Alguén faltará, pero están todos chamados para que veñan e participen neste encontro. É un encontro donde non hai programado ahora mismo casi imos a falar de novas tecnoloxías especificamente. Non, é a primeira vez que imos a vernos todos. Imos a crear ese espacio, o hábito de que cando un quere negociar, cando un quere saber máis, encontrar outro produtor, encontrar un distribuidor, pode ser aquí. No novo milenio, a Cámara de Comercio de Ourense ten un reto: potenciar os servicios para os empresarios ourensáns. Sempre ao servicio da nosa provincia. Cámara de Comercio de Ourense. Movémonos para estar máis preto.